Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Touching warm, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined Bos días, queridos e queridas ointes clementinos. Benvidos e benvidas a un novo programa que esta mañá estreamos en Radio Clementina. Benvidos e benvidas a Micro Aberto, un novo programa de entrevistas onde coñeceremos máis a fondo aos convidados e convidadas que este curso visiten a nosa escola. No programa de hoxe temos unha convidada moi especial, unha persoa que vai acompañarnos nas clases de inglés durante case todo o curso. Hoxe abrimos os nosos micros para coñecer un pouco mellor a nosa auxiliar de conversa, Caroline Turner. Bos días, Caroline. Benvida a Micro Aberto. Good morning. Happy to be here. E damos a benvida tamén a Maite, a nosa teacher, que vai facer de traductora. Hola, moi bons días a todas e todos. Contanos, Caroline, de onde ves e a que te dedicas no teu país? I am from the United States. I was born in New York, grew up in New Jersey, and most recently lived in Boston. In the United States, I worked as an accountant for the Boston Symphony Orchestra. I used to play the flute and love music. Ela é dos Estados Unidos, naceu en Nova York, criouse en Nova Jersey e últimamente vivía en Boston. Nos Estados Unidos traballaba como contable para a Orquesta Sinfónica de Boston e ademais soía tocar a flauta e lle encanta a música. Onde vas a vivir durante o curso e que te parece o que coñeces de Galiza? I love Galicia so far. I am living in Caldas de Reis and so far have visited the Great Wall of Lugo, a monastery near Orense, the cathedral in Santiago de Compostela, and the Costa da Muerta. Hasta ahora encántalle Galicia. Está vivindo en Caldas de Reis e acaba de visitar a Muralla de Lugo, un monasteiro cerca de Ourense, a Catedral de Santiago de Compostela e a Costa da Morte. Por que decidiches vir a Galiza e que é o que máis te gusta do teu novo traballo? I came here to try something totally new and live in Spain. My favorite part so far is talking with all the students and Radio Clemente. Veu aquí para probar algo completamente novo e diferente e, por suposto, vivir en España. A súa parte favorita, hasta agora, é falar con todo o alumnado e Radio Clementina. Touching warm, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Continuamos en Radio Clementina, a túa radio na túa escola, no programa de Micro Aberto con Caroline Turner, falando de cousas ricas. Caroline, que é o que máis che gusta da cociña galega? All the food has been so delicious.
The best meals so far have been zamboriñas, octopus and paella. Encántalle toda a comida, hasta agora foi deliciosa. As que máis lle gustaron hasta agora foron as tamboriñas, o polvo e a paella. E sabes falar xe un poquinho en galego? Podenos decir algunha frase ou palabra que che guste? I cannot speak Galician, but want to learn. So far, I know the saying, se chove que chova. Aínda non sabe falar galego, pero querería aprender. Hasta agora, o que sabe decir é se chove que chova. touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. E xa para rematar, Caroline, que plans tes para cando termine o curso? Tes pensado quedarte con nós ou vas a marchar xa de volta a América? I want to stay for the summer and enjoy some of the festivals in Galicia. I might also walk the Camino, or at least part of it. It is a very long walk. Gustaríalle quedarse todo o verán e disfrutar algúns dos nosos festivais en Galicia. Tamén lle apetecería facer o camiño. Ou, como é tan longo, polo menos un trociño del. Moitas grazas por esta conversa tan interesante e para chegarte esta mañá aos micros da Radio Clementina. Desexamos que pases moi bo curso connosco e que disfrutes moito da túa estancia no noso país. Moitas grazas tamén a Maite pola súa axuda na traducción. De nada. E para rematar o noso programa, poderías mandar unha mensaxe ás nosas audiencias da Clementina? Love you all lots, and see you later, alligator. Aquí quero vos escoitar a todos, porque di que nos quere moitísimo e acaba de decir see you later, alligator. Quero escoitar a todo cole dicindo after a while, crocodile. Despedímonos do programa de hoxe con esta canción adicada á nova Clementina da nosa escola. Para ti, Caroline, a nosa Carolina. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto da llorado. Bailaches, Carolina, Bailame, sí señor, dime con quen bailaches. baile con meu amor, baile con meu amor, baile con meu amor. Bailaches, Carolina, Baile, sí señor, a Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Véstese pola cabeza e despese polos pés. Bailaches, Carolina, baile no coronel, dime con quen bailaches. baile con coronel, baile con coronel, baile con coronel, Bailaches, Carolina, baile no coronel. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.